Saúdos, familias. Bueno, en Veterinario de Familia queremos desexarvos un bo Nadal e feliz 2022. Queremos comentarvos tamén que para o ano novo pois imos facer máis tipos de vídeos. Imos facer vídeos sobre as razas, onde ides poder, os que queirades, os amigos da clínica desde a cal facemos a canle, do veterinario de pollo, poderedes participar cos vosos animaliños e queredes contarvos a vosa experiencia cunha raza determinada. Tamén o ano próximo imos facer algúns dos vídeos en castelán. E queremos, que nos digades, sabedes que sempre estamos invitados a comentarnos que cousas vos gustaría que trate a nosa canle, porque xa sabedes que a facemos para vos, para toda a familia de Veterinario de Familia. Biquiños, feliz 2022.